O BNG presentamos onxe, diante deste mercado do Calvario que cumpre 100 anos en este ano, a campaña Mellor Local, Mellor Galega, co que a queremos animar a todas as viguesas e vigueses a consumir no pequeno comercio da nosa cidade e a mercar produto galego. O comercio galego é noso, produce riqueza e xera emprego de calidade no noso país. E por iso é necesario que o apoyemos e que consumamos no pequeno comercio. Frente ao modelo do Partido Popular de Alfonso Rueda e do Partido Socialista de Abel Caballero, que nos anima a consumir, a comprar e a consumir lecer nas grandes superficies, o BNG apostamos por mercar e consumir no pequeno comercio, no comercio que xera riqueza no país e que deixa o que consumimos, a riqueza aquí, na nosa terra. O pequeno comercio leva perdendo negocios, o sector comercial leva perdendo negocios dende hai 16 anos que está o Partido Popular no goberno da Xunta. Mais de 9.000 pequenos comercios pecharon as súas portas desde que o Partido Popular chegou á presidencia da Xunta. E a única resposta que lle dan é a redución do orzamento da Dirección Xeral de Comercio ano tras ano. Algo que vai parello a legislación a prol das grandes superficies comerciales e lastrando o pequeno comercio. O BNG o que decimos é que hai que parar xa con estas políticas de abandono ao pequeno comercio e que hai que tomar medidas que impulsen ao pequeno comercio, ese comercio que xera vida, como estamos vendo nestas rúas do Calvario, unhas rúas nas que habendo unha importante oferta comercial, vemos como ano tras ano pechan negocios e como cada vez se enfrontan a maiores dificultades para seguir abertos.